A Noia trae un outro proxecto no que estou metido agora que se titula, ou titulei, como Mozart a Galega. Iso podría dar pé a pensar que vamos a dar unha ración de pulpo ao final do concerto, pero non exactamente, senón que o que facemos é que misturamos a música tradicional galega con 4 cuartetos que Mozart escribiu para flauta e para trío de cordas, para violín, para viola e para violonchelo. Que vimos facer a Noia? Pois vimos a facer dúas cousas. Unha primeira cousa, a contarlle aos máis cativos e de 0 a 99 anos un pouco quen era Mozart, que se pode facer con 4 instrumentos, como é unha frauta, como é un violín, como escribía Mozart, que cousas atopamos da música de Mozart, e vamos a intentar xogar un pouco con eles, e que se divirtan, que aprendan algo, e que incluso mostren, no mellor, quen sabe, si interés pola música ou por un instrumento, que desde logo como pai e como instrumentista nunca está de máis. Eu chamame Luís, a viola chamase Joana, eu chamo Millán e a David. Despois ven a sesión adultos en onde xa faremos todo o recital que consta dos 4 cuartetos que de un xeito, bueno, non sei se chamarlle intelixentes, se osados, se falta de vergoña, a veces incluso poda compensar, que vamos a xuntar 4 músicas tradicionais do noso país, coñecidas por todo o mundo, que serán de algún xeito insertadas, xa escoitaredes como, dentro dos 4 cuartetos. Eses cuartetos que escribiu Mozart están fechados cando Mozart tiña 20 anos, hai que lembrar que Mozart morreu con 36, por lo tanto estaba en plena madurez realmente como compositor. Creou 4 obras mestras, que son estes 4 cuartetos, en onde a frauta adquire un protagonismo absoluto e fundamentalmente quen adquire realmente o protagonismo é a música en sí mesmo. Son músicas eu creo que do máis alto nivel que pudo escribir Mozart, por lo tanto, cando falamos de Mozart estamos falando a nivel histórico o máis grande de todos. A ver se toco isto. Los tres cerditos. Non, señora. Pedro e o Lobo. Pois o do Liceo ten unha razón para que estemos aquí este domingo. Este proxecto rematará na primeira fase xusto dentro dunha semana en Ferreira de Pantón, nunha igrexa en San Vicente de Pombeiro, en onde levaremos ao disco estes 4 cuartetos xunto cas músicas tradicionais. Entón, tiñamos moito interese en, lóxicamente, tocar estes recitais varias veces antes de leválo a estudio para estar, digamos, moi seguros do que queremos transmitir nese disco. Entón, falando co presidente do Casino do Liceo, se mostrou moi interesado desde o principio, polas dúas vertientes, pola vertente didáctica que lle podemos dar para os máis cativos de Noia e polo concerto en sí, posto que eu creo que ten un interese engadido o feito de que a música tradicional galega de algún xeito este presenta ao lado de un dos grandes.